Muitos xeitos de ver e de abordar os contos. Vedes isto que teño aquí un atril, sabes, a coñecedes, un atril. Atril que, vamos a ver, aquí, bueno, este xa sei que é pos que son un pouco máis cativos que vos. Sí, pero po caso así de igual, é para soportar os libros, non? Para ler con máis comodidade sin estar de pé, ir pasando as páxinas, ou de repente, cando en teatro hai que aprender un texto, eu vos recomendo incluso cando estades estudiando, pois, non é ninguna tontería, ter un atril e ir mirando e facendo outras cousas, estudiando así, estudiaste de outro xeito. A mí non me serve, polo menos. Pero, para contar contos, a parte do atril, se pode utilizar un pano, ¿no? Ca imaginación, un pano pode convertirse en calquer cousa. Un delantal, pois, eu que sei, o sea, unha saia, claro, tamén, non? Unha capa, un pano na cabeza, un boneco, ou, que máis, nun cabalo, todo isto sirve para contar un conto. Ademais, este pano é un pano africano. O sea, non? Se recorda un pouco os motivos africanos. En tanto que motivos africanos, pues tamén pode axudarnos a recordar un conto africano. Vou a recorrer outra vez ao Segismundo, a ver. Como dixeche? Sí, señor. Este é un conto dos Masai. Sabedes os Masai como son? Son tipos así moi altos, moi de pel moi oscura, que viven, bueno, nunha zona de África Central, sobre todo en Kenia. Seguramente os tedes visto en algún reportaxe da tele. Teñen unha tradición de contos moi interesante. Resulta que un deles empeza deste xeito. Un día, unha lebre se foi a dar un paseo e olvidou de pechar a porta das súa casa. Xa, pasa moitas veces, un sae e dice, pois non vou pechar a porta. Ou nin siquiera o dice, simplemente sae e olvídase de pechar. E resulta que ese día pasou por aí un verde, así de pecarrecho. E ao ver a porta aberta, meteuse dentro e pechou a porta. E como non tiña casa, dixo, esta é a miña. Cando voltou a neve, pois claro, intentou entrar na casa, non. Quen está na miña casa? Quen é o ocupa que está aquí? A ver, que sale ahora mismo? Quen eres? E desde dentro da casa, oíuse a voz, a verme que dixo, son eu, o grande guerreiro, fillo do xigante que perdeu os billetes dos tobillos da batalla de Curdiale. O rinoceronte tirou patas arriba, e o elefante falou. Caca de vaca, son invencibles. Verde que o tal asustouse un pouco e foi a chamar un amigo seu para axudarlle a botar a ese intruso da súa casa. Atopou unha hiena destas, a hiena que son como casas salvaxes que hai aí por África, para que axudara a botar a ese intruso. A hiena por abaixo, como non, chamou a porta, dice, quen é o intruso que está na casa de miña amiga? E oíse de novo a voz de verme que dixo, son eu, o grande guerreiro, fillo do xigante que perdeu os billetes da batalla de Curdiale. Que non te tiro patas arriba, o elefante falou. Caca de vaca, son invencibles. A hiena, pois meteu o rabo das pernas e saiu fuxindo entre as árbores do bosque. A lebre Micrón foi buscar un amigo moito máis forte para axudar a botar a ese intruso e atopou o leopardo, que é un primo lonsano do jaguar, que falamos antes. Claro que te axudarei a botar a ese intruso. Quen é o que está na casa da miña amiga? Non sei de novo a voz, sei que non verme de dentro que dixo, son eu, o grande guerreiro, fillo do xigante que perdeu os billetes dos tobillos da batalla de Curdiale. O rinoceronte tiro patas arriba e o elefante falou. Caca de vaca, son invencibles. O leopardo asustouse en dous saltos saiu fuxindo hasta o outro lado da selva.
Alegre, pois, xa, dixo, non sei que facer. Vou buscar outro amigo máis poderoso, pero mentre estaba pensando, pasou por aí o seu amigo o rinoceronte, precisamente, e contoulle o caso. Como non, amiga Alegre, eu axudarei a botar a ese intruso. Quen é o que está ocupando a casa de miña amiga? Non sabía, non verme que dixo. Son eu, o grande guerreiro, fillo do xigante que perdeu os grilletes da batalla de Curdiale. O rinoceronte tiro patas arriba e o elefante Pablo! Son invencibles! O rinoceronte dixo en voz alta que me tira as patas arriba dun soplío. Non, saiu correndo tamén pola selva de antes, derrubando a 3 ou 4 árboles ao seu paso, porque claro, como non pode xirar moito, é un pouco patoso. Ai, Alegre xa empezaba a desesperar. Acertou a pasar por aí ao seu amigo, o máis poderoso que tiña. O elefante, exactamente. Dixo o elefante. Alegre contoulle de novo todo o caso. O elefante, como non, amiga miña? E dispúxose a chamar a porta da casa de Alegre. E antes de que puidera chamar, Alegre dixo, cuidado, pasar a lugar a miña casa, que un pouco casi de ti é moi forte. Bueno, é unha cosa. Entón estamos Alegre nun canto elefante. E o elefante preguntou, que é o que está ocupando a casa de miña amiga? De novo, voltou a oír a volta do pequeno verme, dentro que dixo, son eu, o grande guerreiro, fillo do xigante que perdeu os grilletes do tobillo na batalla de Curdiale, o rinoceronte tiro patas arriba, e o elefante son invencibles. O elefante, que oí tal, cabouse de medo. Rapidamente saliu fuxindo tan rápido que todos os que estaban aí na selva do seu paso saían rebotando así polo aire de tanto que pesaba o bicho aquel. Alegre quedou diante da porta da súa casa bastante desconsolado. Aí estaba cando acertou a pasar por aí unha rá así de pequenecha que preguntou, amiga Alegre, que é o que acontece? De novo Alegre lle contou todo o que lle pasara, como estaban ocupando a súa casa. Non te preocupes, eu axudarei. Quen é o que está ocupando a casa de miña amiga? De novo, oíuse a voz do verme que contestou, son eu, o grande guerreiro, fillo do xigante que perdeu os grilletes dos tobillos na batalla de Curdiale, o rinoceronte tiro patas arriba e o elefante son invencibles. Pero non se asustou a rá, en lugar de asustarse, respondeu, pois é un salto máis alto que ninguén, e todo o que teño debaixo deixo espachurrado. Verme que non esperaba tal resposta, empezou a asustarse. Rápidamente entraviu por a porta, chorándoles, pediu disculpas, pero é que non tiña ninguna casa, non quería facer ningún mal a ninguén, por favor, no, por favor. Alegre, e non sei cantos animales máis que estaban por aí ao redor, vendo toda a escena, sabedes o que fixeron? Fuxiron hasta arriba, pero arriba, cunha risa que chegou hasta os oídos da hiena, do leopardo, do rinoceronte, do elefante, que estaban agachados ao outro lado da selva, e que tardaron varias semanas en volver a sair, que ninguén nos mira, da vergonza que lles deu aquilo. Claro, un verme tan pequerrecho por ao que asustar a esos animales tan poderosos. E o que fixeron tamén, como non tiñan ninguna casa, e regalaron ao pequeno verme unha mata para que se acomodara ali. Por eso, ainda hoxe, cando comemos unha mata temos que ter cuidado, porque o mellor é unha das casas dos descendentes de ese verme que está vivindo nela. Pues, cando comedes, non, a veces hai algún verme, pues é porque está vivindo na súa casa. A carne, vamos a esperar. Bueno, si es carnívoro, tamén, eso é outra opción. Este era